Moitas grazas, señora presidenta, señor Núñez Feijóo. Como vostedes sabe, hai en Galiza unhas 100.000 persoas afectadas pola estafa bancaria das preferentes, algunhas delas hoxe seguindo este debate, as que saudamos e agradecemos tamén a súa presenza. Estes galegos e galegas non son especuladores, nin son tampouco grandes inversores. Son xente traballadora, xubilados e xubiladas que con esforzo, traballo e sacrificio xuntaron uns aforros. Estas persoas investiron en preferentes en outros produtos bancarios sen seren informadas de cales eran os riscos e as condicións nas que estaban depositando os seus cartos. Son, en moitos casos, os aforros dunha vida e parécenos intolerável que non podan dispoñer dos mesmos. Resulta realmente indecente que haxa persoas que están pasando verdadeiros apuros económicos, situacións de verdadeira necesidade e que teñan os seus cartos secuestrados por entidades financieras. E esta situación prodúcese por un modelo de sistema financiero no que se lle permitiu aos bancos e as caixas verdadeiros abusos, onde as entidades reguladoras e os gobernos toleraron estas prácticas fraudulentas. Permitíuselles aos bancos e as caixas salvar as súas contas a costa de defraudar o aforro de persoas traballadoras ou xubiladas, e realmente temos que decir que nos parece escandalosa a pasividade do Goberno central e tamén do Goberno galego ante este tema, mentres vemos como se continúan destinando miles de millóns de euros para tapar as pérdidas da banca. Hai poucos días, a dirección de Nova Galicia Banco recoñecía que tiña 43.000 clientes afectados e pedíalles paciencia. Creemos que non está esta entidade en condicións de pedirlle nada e que bastante calma tiveron até este momento todas as persoas afectadas por esta fraude. A solución non virá pola paciencia dos afectados. O que ten que haber é vontade política e contundencia a hora de exixirlles que se lles devolvan o 100% do seu investimento, o 100% dos cartos destas persoas. Porque non nos parece tolerável o doble raseiro que se está aplicando. Aos exdirectivos das caixas, préñaselles con indemnizacións multimillonarias. Para os que evaden impostos, o Partido Popular anuncia amnistías fiscais. E mesmo vostede é comprensible con alcaldes que recoñecen que defraudan a Facenda. É unha situación realmente inxusta e desde o Bloque Nacionalista Galego cremos que as persoas que están afectadas pola fraude das preferentes merecen máis consideración, respeto e atención que os exdirectivos das caixas, que os que evaden o pago de impostos ou que os alcaldes que non cumplen con Facenda. Vostede, señor Núñez Feijóo, ten un mandato moi claro neste Parlamento: actuar para que se lles devolvan o 100% dos cartos investidos. Ante o momento, o que se ten feito é claramente insuficiente. E hoxe, señor Feijóo, queremos preguntarlle que accións vai impulsar para garantir a devolución íntegra dos aforros dos galegos e das galegas afectados pola estafa das preferentes. Nada máis e moitas gracias. Quisiera deixar clara tres ideas a esta Cámara e, en consecuencia, os afectados. En primer lugar, de onde ven este problema, cando xurdiu. En segundo lugar, cal foi e cal é a postura da Xunta de Galicia. E en tercer lugar, que está facendo o Goberno galego. Señorías, o problema que vostede me relata non ven de agora, ven da década pasada. Na década pasada se suscribiron boa parte das preferentes que hoxe son obxeto de esta pregunta. E non ven dunha única entidade. 16 entidades en Galicia, 8 bancos e 8 caixas suscribiron preferentes, depósitos preferentes, os que os galegos puxeron o seu diñeiro. A segunda cuestión, señoría, a postura da Xunta de Galicia actual. Supoño que a postura da Xunta de Galicia do bipartito saberá vostede cal foi. Voy a respostar pola Xunta de Galicia actual. Señoría, en primer lugar, cando chegamos ao Goberno, advertir a preocupación por este tipo de produtos financeiros. E, en segundo lugar, actuar dentro das nosas competencias con total determinación. Señoría, o que estamos facendo é exactamente seguir escrupulosamente o acordo do debate do Estado de Autonomía pactado entre os tres grupos. É dicir, primeiro, instar as entidades financieras a promover as solucións ante aqueles clientes que tiveron vicio no consentimento no momento de
suscribir esa póliza o ese producto financiero. En segundo lugar, instar ao Banco de España e a Comisión Nacional do Mercado de Valores que deron o visto bo fallanos a este tipo de produtos financeiros. E en tercer lugar, apoiar de forma clara, de forma rotunda, con todos os medios da Administración Autonómica os afectados. Señoría, nos dirigimos a todas as entidades financeiras. Tivemos reunións con todas as entidades financeiras, costa 16. En este momento, o problema se concreta en dúas entidades financeiras en España. Nova Galicia Banco e Caixa Cataluña. As dúas con as súas públicas do FROP. E como sabe vostede, supoño que eso yo quero decir os afectados, condicionan da Unión Europea a posibilidad de devolución destas axudas. Señoría, pero sendo isto certo, nos seguimos insistindo ante o Banco de España e ante a Comisión Nacional de Mercado de Valores que autorizou estes produtos financeiros. Tamén insistimos, este goberno, o único goberno, ante o Ministerio de Economía e ante o Comisario da Competencia por escrito e formalmente. Señorías, o apoio aos afectados é indubitado. Abrimos 14 oficinas onde lle estamos dando información, onde estamos tramitando as súas reclamacións, onde estamos ofrecendo asesoramento gratuito a todos eles, señoría, e vamos a seguir traballando con reunións, con actuacións e facendo unha proposta. Incluso, señoría, nos reunimos co fiscal xeral do Tribunal Superior de Justicia. A nosa proposta é clara, señoría. Hai que chegar a un acordo para a devolución dos depósitos de aqueles que contribuíron a través de particulares condicións enganosas e que foron efectivamente enganados por algunas entidades financieras. Moitas gracias. Feijóo, teño que decirlle que desde o Bloque Nacionalista Galego non compartimos que o goberno e vostede mesmo este facendo todo o que neste momento se podería facer para que as persoas que son víctimas de unha estafa se lles devolvan os cartos que son seu. A Xunta efectivamente ten competencias en materia de protección de consumidores. Sin embargo, vostedes só empezaron a actuar cando exerceron presión os afectados polas preferentes e cando o Bloque Nacionalista Galego o demandou neste Parlamento. Esquece vostede que ten competencias non só de asesoramento, ten competencias tamén de sanción por prácticas fraudulentas. Hai outros territorios do Estado español onde se lle aplicaron sancións aos bancos por realizar prácticas abusivas. Sin embargo, vostede aquí non quere ir por esta vía. Tampouco é certo que estén exercendo presión política real ante o Banco de España ou a Comisión Nacional do Mercado de Valores. Non chega con enviar unha carta, hai que facer presión política real. E desde logo o que resulta incrível é que nos digan que hai un problema de tipo legal para que se lles podan devolver os cartos, porque as leis afortunadamente pódense modificar nos parlamentos, e vostedes que nos últimos tempos fixeron unha reforma express da Constitución, que fixeron unha reforma de tal calibre, que levan feito reformas para darlles miles de millóns de euros aos bancos, o que non nos poden decir é que non se pode facer unha reforma legal para que traballadores e traballadoras xubilados e xubiladas podan ter acceso aos seus aforros cando son víctimas dunha estafa. Desde logo é realmente increíble. Solicitamos ao señor Núñez Feijóo que por unha vez actúe como presidente de Galiza e que se implique para que realmente as 100.000 persoas afectadas pola fraude preferente se lles devolvan todos e cada un dos seus cartos ate o último céntimo. Parécenos, señor Núñez Feijóo, que vostede persoalmente debería de reunirse cas plataformas de afectados. Os están aquí, creemos que sería la solución e desde logo honraría a vostede como presidente da Xunta. Pedimoslle que levante tamén o teléfono e que chame ao señor Rajoy para que se tomen as medidas necesarias para solucionar este problema, porque frente ao que digan estamos ante un problema político e a solución depende única e exclusivamente da vontade que teña neste momento o Partido Popular de remato, señora presidenta. Creemos, señor Núñez Feijóo, que vostede ten unha responsabilidade, é o presidente de Galiza. Leva durante 3 anos eludindo constantemente as súas obrigas. Neste momento hai 100.000 galegos que están afectadas por unha estafa. Son persoas traballadoras que están vivindo unha situación desesperada. Non os defraude tamén vos
ustedes, señor Núñez Feijóo. Muchas gracias.